banda deseñada María. Uh, banda diseñada, un banda deseñada pero para pequenos, para, para primeiros le lectores, a partir de seis anos, máis ou menos. Eh, Superpataca, que parece ser que Superpataca é coñecido. Eh? Eu non non bueno, non eh, non a coñecía ou non eh, o coñecía quen. Sí, pues, publicado... que... Eh, si, está o superheroe está, bueno, estaba publicado en en español, en pero agora acaban de facer a traducción ao galego, non? E uh -huh. este primeiro porque ten varias aventuras, pero esta primeira eh, titulase Superpataca, a, orixe de Superpataca. Ah, como empeza a ser Porque inicialmente era Supermax, que ah, non era Superpataca, que é o herói máis aposto e mellor peiteado do mundo. Pero bueno, como sempre, en todas as historias de superheróis hai un malvado, E uh -huh. ese malvado, mmm, bueno, pois, pues, fai cousas que non debe. E entre elas é convertir a Supermax en Superpataca entón nos conta un pouco Oco, esa aventura o... e como, bueno, o que vai facer cambio. para tentar parar o doutor malévolo. É que copa, superpataca. pataca. E... che contou o final, no, xa, non no me contes, no, pero o sea, no mais ou menos vai intentar parar a malévolo, vale. Bueno, se pues, si partimos da base que de, que é o superherói, pois pues, pues ten que facelo, ten que, que facelo, ten que intentar, que... Pero por lo no, menos, por lo menos non contamos como fai. No. O que sí sabemos é que é un superhéroe un pouco un pouco especial. O para nenos menores de 6 anos, non a partir de 6 anos. No, anos. anos, sí. Bueno, pois xa saben, para por máis cativiños, pois máis pequenos, a partir de 6 anos, que os no, primeiros lectores, como di María, que non, non o perdan e tamén para os que non len, van mirando os dibuixinhos e, un xeño, lín, e, os e, e para os maiores de seis anos moito máis maiores, tamén, eh, tamén, tamén, o lín. pasa, o, eh, pasa chusmes. vale, pois, xa saben Super Pataca, unha aventura de un moi especial moi especial, superherói! Mm.